O Nadal ten algo especial que fai que sempre volva. O xornal semanal tamén regresa. Moi boas tardes, señoras e señores, benvidos a este regreso do xornal semanal. O seu espazo de información semanal regresa. Faino cunha duración moito máis breve do habitual, pero neste regreso sí que nos imos permitir alongarnos máis do 2 minutos como máximo que nos propoñemos que dure cada edición. De seguido, imos falar do acendido do alumeado de Nadal, que no momento que estamos gravando ainda non se produciu. Pero antes seguimos con ese tema porque comezamos falando da programación que se presentou o pasado xoves. Entre as novidades atópanse un show cooking infantil, a festa prefin de ano e un tardeo de fin de ano. As inscricións para San Silveira e tamén para San Silvestre xa están abertas. Pódense facer a través da web de M-Sports. Tamén se presentou un dos grandes eventos deste Nadal, o Papá Noel Solidario coa Fundación Andrea. Celebrarase o vindeiro 14 de decembro no pabillón Coto Ferreiro e agárdase que se poida superar a participación do ano pasado, que foi de 2.500 persoas. Ademais, a Fundación Andrea vai dosificar as salas de pediatría da Estrada. E neste momento imos repasar o resto da actualidade da semana desde un lugar moito máis seco e con menos vento. Voltamos de seguido desde esta praza do Concello coa encendido do alumeado de Nadal. A Rúa 56 estará pechada ao tráfico durante 2 semanas para facer a primeira parte da súa reforma. Deste xeito, desde a Farola só se pode acceder á Rúa Peregrina. Unha muller resultou ferida tras ser atropelada na avenida Benito Vigo. Dous a casualidade de que nese momento tamén estaba ali a policía local por mor dunha rotura dunha tubaxe. E a Estrada instalou 3 desfibriladores máis. Un atópase na Casa das Letras e os outros 2 nos coches da policía local e de emerxencias a Estrada. En canto á política, no pleno aprobouse por unanimidade a moción presentada polo PSOE en contra do traslado do Imelga desde Santiago a Pontevedra. Tamén se abordou a situación do servizo de recollida de lixo. Louzao asegurou que se está empregando o mesmo sistema que se fai nas grandes cidades. Desde o BNG criticaron que sexa GESECO quen faga a recollida sen terse feito un concurso público. Ademais, tratouse a nomenclatura de varias rúas. O alcalde asegurou que os cambios na Avenida de América tras incluírse nela Capitán Bernal conlevan un longo trámite administrativo. O BNG tamén solicitou que se retome o turno de noite da policía local e que haxa unha patrulla da Garda Civil na zona polas noites. Exemplificaron esta petición cun accidente que se produciu, segundo eles, o pasado domingo á noite, no que, comentan, os implicados tiveron que agardar por unha patrulla que se atopaba a 40 km de distancia. Xubílase Aurelio Fernández, non foi policía local da Estrada durante 37 anos. Rematou a rehabilitación de 2 vivendas para emerxencia social en Cora. Xunta de Deputación repartirán en total 700.000 euros entre asociacións do rural estradense. Poden consultar a lista de beneficiarias na nosa web. E a dobre cita feiral do vindeira fin de semana contará cun espazo dedicado aos Playmobil e aos Lego. O IE Santa Losada Diego preparou un árbol de Nadal decorado con disolucións químicas. O acendido de Nadal veuse marcado polo mal tempo que, como poden comprobar, houve este venres. E é que o fortes vento e a chuvia provocaron que non saíse ás rúas o séquito a rombos polo Nadal e que tampouco soasen as panxoliñas da banda escola municipal. Agora quedan co resumo de como foi o acendido das luces. Nós voltamos a semana que ven nesta nova aventura do xornal semanal. Moitas grazas por estar aí. Vémonos. Temos a Aurora, temos a Paula, temos a Suso e temos a Cata. E aquí a chica máis grande que temos aquí chamase Paula e é porque todos eles pertencen a unha asociación que seguro que todos vos coñecedes que se chama Asanov. Nacemos hai 12 anos, axudan tanto no hospital como incluso fora, facendo que as estancias no hospital pois sexan moito máis agradables.
e na outra parte deste porche do Concello instalaron unha mesa no cal pois haberá chocolate quente gratuito para todos, pero que calquera persoa que hoxe queira vir a este acto pode facer a súa aportación e a súa chega. E a maiores, o Concello, xa que a situación meteorolóxica non nos permitiu facer un evento masivo, pois fará a súa aportación. 3, 2, 1, 0. Feliz Nadal 2025.